barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Un día nas carreiras. A factura do teléfono, pro lixo. A factura da auga, pro lixo. O aluguer, pro lixo. Urxente, abrir inmediatamente. Equivocáronse de piso, non é para nós. Pro lixo. Invitación a unha poxa de cabalos. Tampouco é para nós. Pro lixo. Espera, unha poxa de cabalos. Sempre quixen asistir a unha poxa de cabalos. Canto ofrecen por este jockey? Oín 2000. Osmar, imos ir a unha poxa de cabalos. Bule, Osmar, que non podo máis cos nervios, prepárate. Unha poxa de cabalos? De todas as cousas ridículas ás que me levaches a rastro, esta debe estar polo medio da lista. Anda, que será divertido. Mira a invitación. Poxa de cabalos. Será divertido. Mira a invitación. É para os baguelonis, os do 407. É que, como a todas as outras cartas urxentes que recibimos, eu xa estou listo. Osmar, como adoito dicir, neste mundo hai dúas clases de pans. Os que recoñecen unha oportunidade cando aparece e os que comen ovos requentes cunha escumadeira. Vai comendo que chegamos tarde. Para xa, Stevie, abonda. Por esta sí que non paso. Pensas que me podes convencer e manipular para facer o que a ti che pete. Non son un monicreque. De agora en diante só farei o que eu queira. Estamos? Non che dixen que ia ir Xosi. Vai acabando que chegamos tarde. A continuación celebrarase o acto máis importante do día, a mundialmente famosa carreira de ponis purasangues. O que? Vai a chasco, Osmar. Grazas por nada. Foi idea túa. É peor que aquela vez que me levaches á feira de mostras na que vendían produtos de verdade, pero non regalaban ningunha mostra. Vamos! Teño que atopar a Josi. Osmar, esquece. Non ves que nin sequera sabe como te chamas? Xa, pero se me ve aquí, igual pensa que son un ricacho deses. Ou polo menos un tipo normal deses que pode comer nunha poxa de cabalo. Imos ir co primeiro cabalo da poxa. Este poni ten un ano e é un animal fermoso. Ei, Stevie e Josi. A poxa comeza en 1000. 1000 ofrece a chapata do fondo. 1500 ofrece a señora Biscoito. Josi! Josi! Ali! Non, ali! 2000 ofrece o pan do fondo. 2500 ofrece a baguette do lado. Está ali! 3000 é unha auténtica guerra de poxas. Hola, Josi! 3500 ofrece a rebanda. Vaya, volveu marchar. 4000. Para, non me distraias. 4500. Pero aí está. Mira! Hola, Josi! Josi! 4700. Non, 5000 ofrece a rebanda. 5000 a primeira, 5000 a segunda. Josi! Xosi! E o cabalo xa é propiedade do cabaleiro cun gusto exquisito. Oiches iso? Hai un cabaleiro na sala cun gusto exquisito. Contra moita gana teño de coñecer un deses. Sí, non sei quen será. Apura, Stevie, temos que sair daqui antes de que nos obriguen a pagar o cabalo. Parabéns pola compra dese cabalo, señores. Confío en que non estivésedes planeando fuxir daqui sen pagar o prezo do cabalo que comprastes, porque iso entristecería moito o meu amigo, o señor Brutus. Acepta un cheque persoal en diferido procedente de outro estado. Pero, Osmar, vivimos nun apartamento. Non temos sitio suficiente para acoller un cabalo. Por iso non hai problema, seguídeme. Benvidos á corte de luxo Harpo Roll Ponies. Ofrecemos seminarios de conexión de redes, reconstruccións da guerra civil, clases de pilotaxe de buggies, parapente, parkour, salto base e mecanografía. Dixenvos que tamén hai un jacuzzi. Vaya, que maravilla, Stevie? Así é como teñen que ser as poxas de cabalos. Quero vivir aquí. Estás contento neste lugar? Mire, señor Benny, xa vimos abondo. Creo que Groucho vai ser moi feliz aquí. Sí, podemos visitalo sempre que queiramos. Por suposto, sempre que paguedes a tempo o aluguer. E, por certo, señores, son $700. 700? O ano. ¡Ay, qué graciosos sodes! Cada día, idiotas, cada día.
A mocidade de agora, sempre escoitando esa condenada música heavy metal. Stevie, pensa romper todo o que hai no apartamento? Xa fixe monte, por iso pedín mobiliario novo que romper. Se ven o transportista estarei no meu cuarto saltando balados. Ei, Ozono! Osmar, señor Max. Como sexa, non me digas que metiches no apartamento un animal non autorizado. Un animal? Os veciños queixanse porque oen ruidos extraños de noite e de día. Que foi iso? Laiaches? Sí, é unha doenza que teño últimamente. Agora mesmo veño do médico. Non se machegue, é contagiosa. Oín un galope. Non, ese é Stevie. Está practicando outra vez a danza con zocas. Colleulle moito cariño desde que viu o espectáculo de Riverdance. E logo ese saco grande da vea no que pon comida para cabalos? É que se equivocaron. Querían poñer non é asunto seu, vai a dar unha volta. Escoítame, ostra. Segundo o regulamento do edificio, é unha infracción moi grave rinchar, galopar, trotar e todas as actividades que son propias dun cabalo. Non me deixas máis opción que impoñerche unha multa enorme por esas infraccións. E pregúntalle a Stevie se me deixa o disco de Riverdance. Ten o álbum completo. Namoreime deles na tele. Que? Grazas a ti estamos arruinados. É a multa máis elevada da historia de Vilalmorzo. Que o gran panadeiro nos acolla. Tería que tocarnos a lotería para poder pagala. Necesitas que che toque a lotería? Nós temos algo mellor. Inscríbete na 7ª carreira de ponis de Vilalmorzo. O primeiro premio é $1.000.000. Galopade, vaqueiros! Estás pensando mesmo que a min, vaqueiro? Sí, debíamos construir unha máquina do tempo para viaxar ao pasado e inventar as notas adhesivas. Seríamos ricos e poderíamos comprar máis cabalo. Creo que non me expliquei ben. Xo, Groucho, que tal o fixemos? Rebaixastes 30 segundos a marca do medio quilómetro. Como fixaches para que correse tanto? Pudín de froitas, non, iso non lle gusta a ninguén. Pois estás equivocado, resulta que lles gusta aos cabalos, tolean por el, sobre todo se lle lo pos no lombo. Ei, a modo, Groucho. Só lle teño que ofrecer un pudding a Groucho para que saia disparado. Non será un pouco perigoso? Que non sabe. Cando sexamos multimillonarios, contrataremos un equipo de investigadores para que o descubran. Non me defraudes, cabaliño bonito. Señoras e señores, benvidos á 7ª carreira anual de ponis. Cabalos, aos vosos postos. En marcha! Quen antes o forno sai de primeiro, seguido de preto por macarróns con queixo, que parece que queda silla. Adiantaos a todos, moveuse a queimar, seguido por discusión doméstica inminente. Terei que pasar fame adianta, pero é unha carreira ideal para divorcio inesperado. Ánimo, Groucho. Se ganas esta carreira, levarás moitos máis como este. Groucho, banda de atrás, estás chegando. Non é un cabalo, señoras e señores. É un auténtico cometa. Percorre a pista como un coche de carreiras trocado. Non imos ganar coa distancia que falta. Hai que tomar medidas drásticas. Groucho, é teu. Sí! Oh! E macarróns con queixo é o novo campeón, señores. Sen contar os cartos que gastamos na compra de Groucho, agora temos que gastar os aforros para pagar as multas do señor Max. E todo por culpa deste maldito cabalo. Mira ao lado da manteira, Osmar. Houbemos de ganar a carreira. Podémonos inscribir noutras competicións e é posible que ganemos a próxima. Groucho é un diamante en bruto. Moi boa carreira, mozos. Grazas a ela comprendín canto botaba de menos a Groucho. Quero recuperalo. O que? Douvos 2.500 agora, en efectivo. Non, diso nada. Groucho xa é parte da familia. Son 2.500, pensadeo ben. Ei, é a metade do prezo que pagamos por E el. que? Estes cartos son meus e teño dereito a enganarvos. Está no contrato. Leda a letra miúda. Estes cartos son de Beni e ten dereito a enganarvos.
En fin, así polo menos poderemos pagar as multas do caseiro, non? Adeus, meu querido Groucho. Hei de pensar en ti sempre que escache algunha cousa na casa. Quérote, cabalo parvo. Xa o sei. Sorpréndesme, señor Olsen. Osmar, son Como Osmar. sexa. Que che vaia ben. E cura esa carraspeira. Xa me pasou, señor Max, xa me pasou. Ai, todo volve ser normal na casa como a min me gusta. Que ben. A factura da luz pro lixo. A factura da calefacción pro lixo. Invitación para a exhibición dun robot boxeador pro lixo. E a modo. Osmar!